Boa, Rubén, que andas pintando? Buenas, pois estou facendo un can. Este Enzo é o resultado dun sorteo que fixemos a través de Instagram. No cal, a gañadora do sorteo foi Librería Soños de Papel. Que, bueno, este é o seu can, que ademais faleceu recentemente, en junio deste ano. Bueno, pois motivoume moito a hora de facelo. A ti gustanche moitos animais, a ti, verdade? Sí, teño dous cans pequenos e a verdade é que aparte este sitio mólame porque paseo moito con eles. Veño normalmente por aquí é un sitio que me mola para facer este tipo de... Pintaras aí atrás, que o vexo aquí na cámara, o picapeixe, verdade? A ver si o... Hai unha temporadiña, pero... Sí, moi ben. Pois nada, moitas grazas como sempre. Nada, Veña, chao, chao.